Ay, cómo me gusta de dónde son. ¿A vos no? Seguro que sí. Aquí, no Cepe y Virxe de Arcela, vivimos nunha contorna tan fermosa que se les gustaría sete maravillas do mundo. Ou eran oito. E onde está esa contorna a que nos referimos? Pois direivos que o noso cole atópase Monfero, concello que pertence á comarca do Eume e está situado dentro do Parque Nacional das Fragas do Eume. Un lugar inigualable que temos que conservar todos e todas. Por iso é tan importante cuidar o noso medio ambiente, xa que este afecta a nosa vida e a nosa sociedade. Os valores naturais, sociais e culturais influen en todos nós e, por suposto, nas xeracións venideiras. E non se trata só do espazo no que se desenvolve a vida, senón que tamén abarca aos seres vivos, aos obxectos, a auga, ao solo, as relacións entre eles, así como elementos tan intangibles como a nosa cultura. Por iso, no noso centro, o CPI Virxe de Arcela, traballamos arreo facendo unha morea de actividades e proxectos nas nosas aulas para pôr en valor todo o que rodea a contorna onde vivimos. Así que, imos a mostrarvos todas as cousiñas que estivemos facendo durante este curso. Imos aló! Os alumnos e alumnas de terceiro e cuarto curso de educación primaria fixeron un dicionario da fauna e da flora que habita nas fragas do Eume. Empregaron os idiomas que coñecemos, o galego, o castelán e o inglés. Os nenos e nenas de primeiro e segundo curso de primaria elaboraron un libro sobre as ferramentas de labranza. Xa sabedes que o patrimonio cultural dun pobo está marcado polos seus usos e costumes. As ferramentas de labranza forman parte da unión das xentes coa natureza e coa paisaxe. Queres coñecer as nosas? Entre marzo e abril sai o cuco do cubil. En abril, augas mil, todas caben un barril. Son madrugueiro, medio cano palleiro. A que vos soa isto? Pois si, son refráns. Os nenos e nenas de educación infantil coas súas profes, en colaboración tamén con as familias, elaboraron uns libriños sobre os refráns da nosa terra. Esta é unha actividade que os vai a iniciar desde tan temprana idade a respetar e valorar o seu patrimonio inmaterial, así como que é unha maneira para recuperar e manter vivas as nosas tradicións. Os de quinto de primaria, cantas cousiñas fixeron. Aquí vos las presentan eles, a ver si se amañan. O xogo da nosa comarca. Os nenos de primaria fixamos unha investigación sobre os xogos que xogaban os nosos pais, avós, avoas, nais. E despois fixamos un debuxo sobre o que xogaban por escrito. E logo pintamos todo o patio para xogar eses xogos e aprendimos moito. Campeonatos escolares. Este ano fomos á Fraga das Pontes facer unha competición, no que foron máis colexios. A carreira foi un pouco dura, polo que temos que practicar máis. Pasámolo moi ben, e dous dos nosos compañeros ganaron unha medalla. O entroido, os nenos e nenas de quinto curso de primaria de CPI Virxe de Arcela fixeron unha investigación sobre como facían o entroido antes. Aquí está o mapa onde plasmamos toda a información. Creamos os nosos xogos. O alumnado de primaria, coas cousas que iban ir para o lixo, fixemos uns xogos. Fixemos un tío vivo, unha guitarra, unha catapulta. Aquí vos deixamos algunhas das cousas que fixemos. Esperemos que vos guste. Ceida, vieron ao noso cole unhos especialistas dos ecosistemas. Contáronos que hai seres vivos en perigo de extinción ou amenazados. Faláronos de que hai moitos tipos de ecosistemas distintos: fragas, dunas, lagoas. Al
Algunas especies amenazadas son a la de San Antón, o a cibro, o carballo. ¡Uf! Estos de quinto no paran, pero no son los únicos. Os alumnos de segundo y tercero ciclo, entre otras cosas que hicieron, aprendieron a hacer papel reciclado en la aula de Ecología Urbana de Ferrol. Y así pusieronse mans a obra para elaborar papel reciclado con xornais bellos, ainda que no son los únicos, porque los rapaces de ESO en la clase de ciencias se lo iban haciendo desde ahí varios años. ¡Vede, vede! La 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 la. Santa Margarida de Monte Porreiro, que tengo carballo mayor do reino. Iso decía Fray Sarmiento nas súas coplas. Pero ¿cantas árbores poboan as fragas do Eume? Pois os de cuarto de primaria realizaron un fermoso proxecto de recollida de información sobre as árbores que hai nas fragas do Eume, e logo realizaron unhas fichas con toda a información. ¡Qué fenómenos son estes nenos e nenas! Outra das cousas que nos aprenderon a facer foron fornos solares, usando caixas de cartón e aluminio. Veu un mestre do CIF de Somedo a ensinarnos como se facían. E así, nas aulas de cuarto e quinto, decidiron facer algunha. Ahora que chega o bo tempo, xa podemos cociñar sen facer lume e poñer en perigo a nosa contorna. E agora, vou vos amosar as cousas que fixeron os alumnos e alumnas de sexto de primaria. Na clase, ao tratar o tema dos distintos tipos de centrales para a producción de enerxía eléctrica, Ariel falounos da obtención desta enerxía a partir de células fotovoltaicas que ten na súa casa. Pola súa banda, Nico explicounos o funcionamento dunha pequena central hidroeléctrica. As dúas son enerxías renovables, sen embargo, tamén descubrimos o seu impacto medioambiental. Sabedes, moitas veces non apreciamos o que temos ao lado. A oportunidade que tivemos de visitar un muiño restaurado guiado polo seu dono é impagable. A 500 metros do colexio atópase esta construcción lista para ser usada se chegar ao caso despois de pasar moitos anos en ruínas. O máis importante que aprendimos foi o respecto polo que os nosos antepasados fixeron para que nos poidésemos levar unha vida máis cómoda, o tempo que descubrimos a parte negativa. O xestal era noutros tempos un lugar no que se podía vivir tendo de todo. Unha economía de subsistencia en cada casa, artesanos que facían todo o que era imprescindible para a vida e incluso a xuventude contaba cun lugar onde divertirse, o salón. Por outra banda, a nosa vida está tamén fora das paredes da escola e compartimos cos nosos compañeiros os achádegos que nos sorprenden, tanto do mundo da bioloxía como pode ser un abelleiro, como obxectos e artiluxos xa descoñecidos para nós, pero que tamén forman parte da vida cotiá dos nosos familiares. Mirade, mirade! Ai, natureza, cultura e vida entrelázanse nas nosas fragas. Coñecemos a súa fauna identificando tamén as especies máis características. Ai, bueno, amigos e amigas, se estou empezando a suar de tanto falar. Uf, sei que quedan moitas actividades por expoñer, pero o tempo non dá para máis. Se queredes coñecer máis sobre os nosos proxectos e actividades, só tedes que achegarvos aos blogs do noso cole, o CPI, Virxe da Cela. ¡Ata próxima!